Pois esta é a casa natal de Manuel María, hoxe convertida en casa museo, e a casa tan querida por el e a que sempre viña en canto podía. Aquí é onde comezamos a visita. Esta é a antiga palleira da casa natal de Manuel María, que nos convertimos en auditorio, un espazo moi especial, que gusta moitísimo a xente e é onde recibimos tanto os grupos como os individuos, as persoas que visitan a casa, non? E tamén onde realizamos as actividades culturais no fin de semana. Estamos no cuarto onde naceu Manuel María. Aquí, Dona Pastora, a súa nai, trouxo o mundo e nos quixemos recrear algúns dos elementos, digamos, máis vinculados a esa infancia. Atopámonos no despacho de Manuel María, que foi procurador dos tribunais, por tanto, desenvolvía a súa profesión en esta mesa e a súa outra profesión, propiamente a que lle gustaba, que era a literaria, en esta máquina de escribir na que mecanografou a maioría da súa obra. Temos, ademais, moitos elementos pictóricos, porque Manuel María, mediante a súa relación, nunca adquisición, sino mediante a relación con estes artistas, pois agasallábano cos seus cadros. Por lo tanto, temos cousas importantes, desde Castelao, a Luis Seoane, a Laxeiro, Blas Lourés, Díaz Pardo. Nesta sala desenvolvíase a vida máis íntima de Manuel María. Por outra parte está a mesiña onde se escribiu a maior parte da súa obra. Unha mesiña humilde, como humilde era o propio Manuel María. Este é o libro A maior abondamento, no que Luis Seoane lle pon unha dedicatoria que di para Manuel María e Saleta coa amistade de Seoane, a Coruña, 20 de 2 do 73. Ben, pois agora deixamos os espazos íntimos de Manuel María e pasamos ao espazo dedicado á súa obra literaria. Aquí expoñemos todas as primeiras edicións de Manuel María. Manuel María foi un autor moi prolífico, redondeando 50 obras de poesía, 50 obras dos demais xéneros literarios. Todas elas teñen aquí a súa primeira edición. Aquí rematamos a visita á Casa Museo Manuel María e a súa biblioteca, a Biblioteca de Manuel María, que é unha das bibliotecas particulares máis importantes de Galicia. Son 12.000 volumes que el tiña na súa casa. El mesmo facía estas caixas para, de alguna forma, protexer a obra. Un poema é un ser vivo que anda, respira, soña, chora, salouca, ama, berra, cintila e escurece, cala, aborrece a mentira, sente odio e ternura, desángrase, fala de intimidade e intimidade coas cousas e coa xente, suxere mundos posíveis e imposíveis, suda, cansa, sente sede e fame, adoece, agoniza e nunca morre.